Eu son a responsable do Departamento de Infraestructuras, está tamén Pedro Abad, que foi o compañeiro que estivo falando con todas as empresas, está o meu compañeiro de estudio Daniel Rodríguez, está Juan Froján, e despois temos algúns voluntarios que estiveron colaborando na montaxe de todo isto. Pois o Departamento de Infraestructuras encárgase do que é pois, todo o tema dos valados, todo o tema das tendas, das carpas, do son, da iluminación, do reparto das tendas institucionais. O maior reto é que éramos poucas persoas para moitísimo traballo. Ias a unha empresa a contar que precisabas dun valado e de repente salías da empresa con ese valado, con baños, con voluntarios que querían estar aquí estes días.